A Asociación de Xubilados e Pensionistas de Boiro acusa o alcalde Xosé Ramón Romero de querer boicotear o seu proxecto de construción da futura residencia para a localidade, un proxecto polo que levan pelexando dende hai anos. Dende o colectivo entenden que o rexedor non fai todo o que está nas súas mans por materializar este proxecto, incumprindo mesmo un acordo plenario de maio de 2020, no que se aprobou por unanimidade de todos os grupos políticos a posta a disposición da Xunta dos terreos necesarios para a construción desta infraestructura na zona da Cachada. O alcalde de Boiro está boicoteando a Asociación de Jubilados de Boiro. Por qué? Porque no ano 28 de maio de 2020 foi ofrecido estes terrenos e aprobado en pleno por aplastante maioría, ofrecido estes terrenos, para que puxeran a disposición da Xunta de Galicia para facer aquí a residencia. En vez de trasladar, de poñer os terrenos a nombre da Xunta de Galicia para obligarles a facer a residencia, resulta que se lle ocurriu poñer esta valla pos cans. Entonces, eso en primeiro lugar. Os acuerdos dos plenos son de obligado cumprimento po alcalde. Van 6 anos e non fixo nada. E nós temos que colaborar tamén co alcalde para que nos axude a que isto se poña a marcha, porque sin o alcalde en Boiro non creo que se poda facer nada. E toda a asociación está peleando para que se consiga, por exemplo, isto, que estamos luchando por él. Sen querer entrar en polémicas, dende a entidade entenden que como así houbo interese dende o Concello na rápida posta a disposición dos terreos para a residencia de Agadea no Saltiño, se faga o mesmo coa que eles plantexan, de máxima prioridade para o municipio. Todo o que veña é necesario. Eso creo que vai para tratalo Alzheimer, e desgraciadamente o Alzheimer é unha enfermedade moi mala e convén que haxa eso. Non estamos contra eso. O que queremos, xamos referencia aí, que a agilidade que lle puxo os terrenos a esa, tamén, porque non o pon para a residencia, que é moi necesaria a residencia en Boiro, porque a xente estuvo traballando no mar toda a vida separando da familia e resulta que agora que cando se jubila necesita unha residencia, ten que ir para Lugo, Ourense, a volver, continuar separado da familia. Eso non ten sentido. Un gobernante ten que ter ollos. E cuidado, tamén os pide aos ciudadanos con todos os respetos que a calidad dos políticos tamén depende deles, porque hai que saber elegir.